Adiantaba xa en portada que un dos temas de hoxe iba a ser un destes eventos que eu creo que tedes que ir marcando xa como principal e fundamental na vosa axenda, por moitas razóns, polo que aposta dentro de sendo un evento relacionado co mundo do viño, vai máis aló, e eu creo que ese é un pouco a clave, ainda que ahora explicarémoslo mellor, non? Pero nun momento no que parece como que todo se leva ao punto máis de experto no mundo do viño, eu creo que nunca debemos de olvidarnos das raíces, de onde ven precisamente pois a historia do viño e a historia das persoas que hai detrás do viño. E eu estou supoñendo, ahora saberemos o mellor, non? Pero eu coido que este raizames do que imos falar nace un pouco dende ese pensamento. Noa López, en primeiro lugar, falábamos con ela fai unhas semanas co caldo de osos de taboada, pero ahora xa adiantábamos que había que falar de raizames. Como estás? Bueno, pois estamos aí a unha semaniña do evento e entón estamos con moitas cousas na cabeza, pero tamén con moitas ganas. Conta antes de nada que é raizames, quero dicir, o porqué de raizames, que é? Contame. Ben, raizames é moitas cousas, pero é sobre todo un encontro. É o encontro da cultura do viño da Ribeira Sacra e é importante remarcar ese encontro da cultura do viño. Non é un encontro só alrededor do viño, senón de todo o que hai debaixo. A min gustame moito dicir esa cousa de que raizames é o que nos transporta e nos leva a saber todo o que acontece darredor do territorio das persoas e da Ribeira ata chegar a desfrutar o que temos nunha cunca ou nunha copa de viño. É todo iso que hai detrás. Claro, é que cando falamos do mundo do viño, cando en grandes titulares falamos de que a Ribeira Sacra, non, a súa historia, a gran historia e toda a historia, pero nos perdemos, quero dicir, enseguida acabamos falando solo do viño, solo dos viños que imos coñecendo, pero nos olvidamos de que dentro desa historia, desa tradición, hai moitísimas cousas, hai persoas cheas de historias, non? Que son un pouco o que nos atopamos aquí, non? Absolutamente. De feito, este ano por fin conseguimos darlle forma a algo que xa era unha teima o ano pasado, pero que non conseguimos chegar, e este ano sí, que é a gravar, a documentar, a gravar, a dar voz, a fixar o discurso e a narración desas persoas máis vellas, o que a mí me gusta chamarlle as cepas máis vellas da Ribeira. Pois conseguimos documentar nunha pequeniña peza audiovisual que creamos, pois neste caso a 4 ou 5 persoas da Ribeira que nos contaron toda esa... non nos contaron, digamos que nos transmitiron e nos levaron, nos mergullaron en toda esa historia da Ribeira, non? Ademais, son persoas que viviron os cambios máis estructurais da zona, pois dende a construcción dos encoros, ata as primeiras ondas da emigración, ata a guerra civil, ata os primeiros turistas que de repente apareceron na Ribeira preguntando por unha cousa que se chamaba Ribeira Sacra e que nen sequera a xente daqui aínda lle chamaba Ribeira Sacra. Claro, claro. Entón, pois buscamos esas persoas que poidan mergullarnos tanto a nós, que fomos os privilexiados de poder compartir conversa con eles, como con toda a xente que poida ver esa peza audiovisual, e que nos mergullan niso, en como era a Ribeira, como é, pensar en como será dentro duns anos. Que atopaches nese proceso? Que encontraches nas palabras destas persoas? Que che transmitiron? Bueno, atopamos, sen dúbida, sabiduría, unha sabiduría da terra e de persoas que viven conectadas coa terra, conectadas co ciclo da terra, que é algo que realmente xa é máis difícil de atopar nas nosas cotidianidades, pero que aquí na Ribeira ainda se mantén. Moita sabiduría moi humilde, sabiduría que non se considera a sí mesmo, é dicir, sabios que non se consideran a sí mesmos sabios, porque repetían moito, non? O Antonio, por exemplo, repetía moito: bueno, eu teórica pouca, ou decía teórica ningunha, agora a xente estuda nos libros, pero eu deso non sei nada. Pero claro, un gran saber atopamos. Claro, porque todas esas persoas, e é importante decir isto, non? Porque a veces
ollo, que o coñecemento é moi importante, o coñecemento teórico é moi importante en moitos aspectos, non? Pero teño sempre a sensación de que todo ese coñecemento teórico olvídase do que é o coñecemento práctico, non? Da vida en sí, quero dicir, estas persoas estudiaron sobre o terreo, no terreo, e coas reaccións do terreo, non? Nese día a día, nese vivir nunha viña e entender que estaba pasando, como estaban cambiando as cousas, non? E nos olvidamos moito deso, quero dicir, a parte teórica é moi bonita, moi interesante, o coñecemento sempre non ocupa lugar, como di outro, pero ese coñecemento ten que estar completamente complementado con esa parte práctica fundamental, non? Claro, pois é iso, nas conversas que mantiñamos con estos 4 magníficos, a verdade é que nos decían, eu preguntáballes, non? Como aprendeches? Quen che ensinou? E o que nos respondían era, pois claro, ti ibas facendo. Dice, primeiro, claro, pois sempre retrotraéndose, non? Pois o meu pai, a miña mai, o meu sogro, a miña sogra, cando casei vin para aquí e me explicaron como era, como se facía aquí. E entón decían, bueno, pois co que aprendemos na casa de miúdos, co que logo cando fomos adultos e ao mellor casamos e fomos para outra parroquia con Ribeira e aprendemos a súa maneira de facer ali. Decía, e logo ir mirando, proba e error. Ir mirando que lle funcionaba o que tiña a viña lindando coa túa, ir vendo como aquelas cousas que imos facendo dan os seus froitos, toda unha evolución de aprendizaxe vivo. E respondéndoche tamén o que decías antes, porque atopamos toda esa sabiduría, pero non quero deixar pasar outras 2 palabras que para min son fundamentais do que atopamos, que foi responsabilidade e compromiso. Hai un sentimento de responsabilidade con respecto ao territorio e con respecto aos que veñen despois, e un compromiso co que pasa de arredor e co lugar que se habita e ca comunidade. Entón, iso, sabiduría, responsabilidade, compromiso e moito amor polo propio e moita paixón. Fíxate ti que eu, isto saben os que me coñecen, que eu digo con cariño, non con... Cando falamos dentro do pijerío do viño, do terroir, o terroir é isto. Correcto. O terroir é o territorio e quen integra o territorio, e quen mantén vivo ese territorio. E moitas veces nos olvidamos de entender nun viño cousas como estas. É por iso que Raizames se plantexa desde esa mirada, da mirada de non esquecer as raíces, non esquecer de onde vimos, porque cando asentamos unhas raíces, cando recoñecemos as nosas raíces, cando as homenaxeamos, cando as validamos, é cando poden medrar as polas. Pero hai que asentar esa raíz, e é por iso que Raizames ten tamén un fondo compromiso coa comunidade e con esa raíz, con ese legado da cultura do viño. E ademais aquí na Ribeira Sacra, non? Estamos agora gravando esta entrevista na aldea de Sabadell, non? Na que falábamos, por exemplo, fai un rato con Primitivo, pero falamos tamén cos veciños de aquí, non? Ese concepto propio de parroquia, de familia, que teñen os veciños, non? Que está tan alonxado, desgraciadamente, da vida na cidade, que para min, ademais, é un exemplo, non? Xuntarse aquí, como se xuntaron aquí un grupo de veciños, do que logo falaremos, non? Para facer esa peza colectiva, pero polo simple feito de xuntarse como veciños para facer cousas. E entre veciños levan compartindo precisamente coñecemento e sabiduría e ese compromiso durante moito tempo, non? E parece como que non nos queremos parar a mirar isto, non? Por iso a mí me gusta esta perspectiva que plantexa Raizames dentro da cultura do viño, que é eso, que é esa parte cultural e social tamén tan importante que ten, non? Sí, outro día dicía o Antonio de Xián, dicía unha cousa moi bonita, que era, ao mellor estás pola aldea e non te atopas con ningún veciño. Baixas á Ribeira e aí nos atopamos todos, aínda a día de hoxe. E iso é fermosísimo, dende logo. E é verdade, porque eu en todas as miñas incursións de todos estes que son días... que son máis cantas, agora mismo estou recén chegada cos pés ben mollados e tal, da parroquia de Castelo, que estamos aí configurando un pequeniño roteiro para o Raizames. Pois iso, en todas as miñas incursións por cada unha das parroquias de Ribeira de Taboada, sempre me atopo as veciñas e os veciños, é dicir, sempre, nunca me falta con quen botar un anaquiño de parola. Así que sí, hai moita vida aí.
Tamén é certo que, ademais de todo iso que falábamos antes, tamén hai nas voces desas veciñas e eses veciños máis vellos, hai como un desexo de que se perpetúe, de que se continúe, de que a ribeira non morra, de que non se esvaeza. E falan moito da necesidade de apoios para que eso sexa así. É dicir, para que, bueno, é dicir, coincidiron varios deles en falar de que moitas veces as políticas e as maneiras nas que se están levando as cousas non axudan moito a que a xente moza fique. Claro. Pero cando lles preguntamos que lles dirían a xente moza para animalos, colocase o sorriso nos beizos e din que é moi bonito, que é maravilloso, que paga a pena. Que paga a pena, solo teñen palabras bonitas para falar do que é quedar na ribeira e traballar nela e vivir nela. Nestes momentos que se puxo tan de moda a palabra de si vale a pena, claro que paga a pena cousas como estas, non? Eu por iso tiña moitas ganas de que se falase do Raizames e de que a xente se apunte na xenda para o vindo fin de semana disfrutar deste maravilloso encontro ao redor da cultura do viño. Bueno, temos que contarle a xente que vai a pasar en Raizames, claro, porque eu, no tempo que coñezo a Noa, como son eu, nos imos a perder neste punto máis profundo e achegado ás persoas e hai que falar do evento, non? Claro. O sea, que contemos un pouco que a xente se vaya tomando nota do que lle agarda a vindeira fin de semana. Bueno, eu o primeiro que lles diría é que xa preparen unha mochiliña, unha maleta no xoves, que a teñan preparada para chegar aquí o venres e marchar o domingo. Eso o primeiro. Facilita moito as cousas. A parte, Taboada ten onde quedarse, hai sitios moi chulos, é un sitio que paga pena, xa vos lo dixen cando fixemos o do caldo de osos, Pois eso primeiro, e ademais poden aproveitar a todo o mundo para facer unha descoberta da zona que é espectacular e ten absolutamente de todo. Pero ademais diso diríalles, pois nada, son 3 xornadas, son venres, sábado e domingo, e digamos que un elemento común, como un fío conductor, é tamén a mistura da mirada artística, vale? Decir, esta cultura do viño camiña entrelazada, entremisturada, con unha mirada moi artística. Falamos moito de que o viño e Raizames é arte, é palabra, é imaxe, é música, é movimento. Hai un Raizames case para cada persoa. Sí. Entón, que pasará? Para ir máis ao concreto, o venres comézase pola tarde, vale? Vai a ser como unha apertura e aí imos ter unha exposición fotográfica do reputadísimo fotógrafo do mundo do viño Abel Valdenebro, que venden de Madrid, con unha mirada sobre a Ribeira Sacra moi persoal e moi fermosa, non son aquí parcial. A verdade é que me gusta moito o seu traballo, por iso dende a cinta nos puxemos en contacto con el para que estivese en Raizames, non? Pola súa mirada. Entón, vamos a facer unha exposición de fotografías de Abel Valdenebro polas rúas da vila. Atoparémolas por aí polas rúas. Entón, Abel nos guiará o propio venres nun paseo no que el nos irá contando pois como se manifesta esa súa mirada. Teremos tamén a presentación desta peza audiovisual da que estábamos falando, que se chaman Os Gardiáns das Cepas. Logo diso, pois teremos unha cata para rematar a xornada. Pero hai un petisquiño máis o venres, que é que o propio Abel nos vai agasallar con un retrátate. Isto que é? Isto é que cada persoa que este o venres en Taboada poderá sentarse fronte á cámara fronte ao obxectivo de Abel e facerse un retrato Raizames. Cuidado, Cuidado. Sí, vai a ser como un pequeno fotoestudo ambulante, vamos a chamar. Isto todo pasará o venres. E, bueno, ademais, pois, evidentemente, da apertura con todas aquelas institucións e entidades que apoian o evento. Ben, logo nos imos ao sábado, que digamos que é o día no que se comprime bastante a programación, e aí teremos na primeira hora da mañá, dende as 10 até a 1:30 aproximadamente, este roteiro que andamos argallando polas terras de Castelo. Ten que ser un espectáculo. Si, o ano pasado estivemos en Friamonde, este ano estaremos en Castelo, e o obxectivo de Raizames é ir chegando a todas as parroquias de Ribeira
Taboada. Non é doado, sabemos que os accesos e a propia orografía do territorio non facilita os accesos, pero iremos xogando con iso. É a viticultura heroica que pretendemos. Pois o roteiro vai ser heroico, vai ser heroicos tamén. Claro, pois entón eso, haberá o roteiro, que xa adiantamos que as persoas deberán inscribirse, porque son prazas limitadas, precisamente por todas estas características. E ao mesmo tempo, dende as 12 da mañá, estará a Praza de Riazón, esa praza central de Taboada, estará xa cheirando, recendendo e sabendo a atmósfera viño. Ben, é dicir, haberá degustacións de diferentes viños, tanto o sábado de 12 da mañá a 4 da tarde, como das 7 da tarde ata as 10 da noite. E o domingo voltará a haber outra degustación de viños, de outros diferentes viños, das 12 da mañá ás 4 da tarde tamén. Digamos que haberá diferentes bloques temáticos, vai haber un proba e un compara, xogaremos con esas voces expertas que van a chegarse a tamén a contarnos os viños, non é só degustalos, senón que alguén que coñece, pois, que se achegue con nós e que nos vaya axudando a identificar cousiñas. Eso estará pasando na Praza de Riazón. Que máis teremos nesa praza? Pois teremos música. Entón, aí haberá unha sesión de mediodía con Cachas and Cousins, que nos traen aí o soul, o rocksteady, un poquinho de blues, aí como para acompañar, ¿no? Para acompañar esa degustación do viño. Isto, estamos no sábado pola mañá. Aí hai que escapar a comer algo, a coller forzas para as actividades da tarde. Entón, pola tarde temos unha mesa fantástica, un faladoiro, un encontro dos coidadores das cepas e a paisaxe, dos coidadores do solo, daquelas persoas que coidan, que fan viño e que se relacionan ca terra dende os coidados. Espera, porque me vas a contar un poquinho de que vai eso, facemos unha pequena pausa e retomamos aquí no comer e falar. Os do vídeo xa sabedes que estamos aquí facendo a pausa da publicidade e voltamos. Espera que déixame buscar uns nomes por aquí para poder ter, porque non teño os nomes todos, non os sei todos. É difícil terlo todo na cabeza, xa sabedes, Entón, vamos ver, non queremos esquecernos de ninguén, sobre todo, esa é a cousa, que non queremos esquecernos de ninguén, entón, vamos a... Aí está. Así temos a chuleta para que non nos esquezamos de ninguén. Pois voltamos entón. Estamos de volta da publicidade, aquí en Comer e Falar, estamos falando dos Raizames que se celebrará en Taboada a vindeira fin de semana. Estábamos nese sábado pola tarde, contando un pouco o programa que temos preparado. O sea, que contanos, quedábamos con esa proposta interesante que ides a facer o sábado pola tarde. Contanos. Pois, bueno, primeiro conto vos que vai haber ao longo de todo o Raizames 2 faladoiros, 2 encontros, 2 momentos para conversar con gusto e con comodidade, co tempo que necesitemos sobre diferentes cousas. Nesta primeira mesa do sábado, que capitanea Carmen Fernández Ledo, pois falaremos iso, do coidado, dos coidados, é dicir, falaremos do coidado e do amor polas cepas e pola paisaxe. Entón, aí contaremos, para non esquecerme de ninguén, con Rocío Dieguez, con Bernardo Estévez e con Óscar Rodríguez, ademais a propia Carmen Fernández, que será a que se encargue de, ademais de guiar esta conversa e de ila fiando, de agasallarnos con unha cata final. Así que... Toma de nota. Así que promete. Despois, teremos tamén algo moi importante do que tamén resaltaba Roberto Regal, que é o asesor de contidos vitivinícolas, nunha entrevista que veñen de facerlle no Cepas e Vinos, e falaba tamén de algo moi importante que temos aquí dentro do Raizames, que é un espazo infantil, un espazo para a cativada, para as crianzas, para as pequechas, da que se encarga deste espazo Sororas.gal, é dicir, unha iniciativa dunhas mullerazas fantásticas que nos van a crear especificamente para Raizames unha inmersión para as máis miúdas no mundo da cultura do viño. Que interesante, a min gustame moito eso, ademais. Ademais é curioso, porque casi sempre son mulleres as que fan iniciativas enfocadas aos nenos, non? Eu coñecín fai uns anos unha pequena iniciativa que facía Mariña de Cruces, a que fai Esencia do Viño, e achegarlle esos olores e os sabores
os nenos me parecía maravilloso, non? Pois que saibas que esa actividade con Marina era precisamente tamén andaba aí a piques de Pois estar en mira. Raizames. Contaremos con Marina, desta volta non vai poder ser por incompatibilidades horarias, non vai poder ser con ese obradoiro, pero se non en este Raizames, quizás sexa no que ven. Seguro, vamos. Pois sí, pois vai haber ese espazo especial para as crianzas, para que poidan tamén pois ir mergullándose nesa cultura que ao final están todas nós. Que máis teremos O sábado estábamos... O sábado, bueno, pola tarde continuamos con esa praza de Riazón, con ese espazo atmósfera viño, e continuaremos con outro petisquiño musical, que van a ser Pablo Samomet Trío, é dicir, unha proposta de jazz fantástica, que veñen tamén a dar ese caloriño musical. Debemos dicir que sempre haberá música na praza, sempre vai haber música na praza, porque tamén teremos os sons do gramófono, o Benxamín Vázquez, aí picando música e acompañando nos momentos en que non haxa concertos. O sea, que o ambiente estará xerado todo o día, absolutamente, xa o tedes comprobado, non? A idea é que poidamos ir á praza de Riazón, sentarnos, degustar esos magníficos viños que imos degustar, estar cómodamente e estar acompañándonos desas sonoridades. Efectivamente. E para o domingo, que sería a última xornada... Non rematamos o sábado. Non rematamos. Porque xa que visitaremos Castelo e na mañá non dará para ver a inmensa riqueza da parroquia, pola noite nos agasallarán coa queima dunha facha. Que sabedes que Castelo ten a festa das fachas no mes de setembro e queríamos traer tamén un cachiño máis de Castelo ata a vila e entón pois nos agasallarán con esa queima da facha. Bueno. Xa nos imos ao domingo. Que bonito xeito de acabar a xornada, Con lume, como non podía ser de outra maneira. Cuidado, E nada, xa nos imos ao domingo, que tamén é un día compridiño en actividades, e aí teremos na primeira hora da mañá a presentación da traducción ao galego do libro Observación sobre a cultura do viño na Galiza. Isto é unha iniciativa da Asociación O Colado do Vento en colaboración coa editorial que capitanea Paula Verán, e a traducción é de Xesús Verao. Entón vamos a presentar pois esa traducción ao galego e falar deste libro que é moi importante no mundo vitivinícola galego. Entón, comezaremos con esta presentación deste libro. Dicir tamén, aquí unha anotación importante, que na libraría de Taboada en Arcoiris, Monse terá libros a dispor para todo aquel que queira, para todo aquel que queira, ou que queira incluso telo asinado aí pois pola editora e polo traductor. E a acompañarnos tamén María Luisa, que é a experta no autor, pero por cuestións de axenda, pois finalmente non poderá estar. Non pode ser. Pero tenémola moi presente, que é ela quen estuda a figura. Entón, tanto poderán adquirirse o libro nos días previos e nos días posteriores a Raizames, como tamén na propia presentación, que Monse se encargará, pois eso, coa súa libraría de estar ali con nós. Perfecto. Volvémonos á praza, volvemos a esa atmósfera viño con outras voces expertas e con outros viños diferentes, e nos imos ao encontro o viño con nome de muller. Ou temos claro que unha realidade a que lle falte a mirada feminina é unha realidade sesgada. Sempre. Entón, hai unha mirada violeta realmente en Raizames, hai unha mirada ao territorio tamén dende a necesidade de visibilizar as grandes anónimas, moitas veces que son esas mulleres que levan traballando as viñas pois toda unha vida. E entón pois teremos aí unha mesa pois con unhas voces femininas tamén moi interesantes. Teremos a Puri de Gabal de Frade, que hoxe están ademais de celebración. Teremos a Puri, teremos a Lucía Freitas coa súa mirada dende a gastronomía e sobre todo con esa pegada profunda que ela ten do territorio, pois con ese proxecto como Amas da Terra, non? Que máis dicir ca isto. Teremos eso a Puri, teremos a Lucía Freitas, teremos a Marina Cruces, precisamente, su muller, que será encargada tamén de facernos a cata final e esa degustación final da mesa. E teremos, para non deixarme claro,
a nosa anfitriona de Taboada, a Paz Galloso, como di ela, viticultora por paixón, Por paixón. mestra xubilada e con unha devoción absoluta polo mundo do viño e pola cultura do viño e por ese manter os legados. Fíxate que falábamos fora do micrófono, Ferrato, que importante é a paixón. Que importante é a paixón, sí. A paixón é o que move ao final, pois que cousas como eventos como Raizames teñan lugar tamén. Entón, pois tenemos esa mesa na que tamén haberá unha intervención artística que chamamos Ama da Terra en Movemento, de Eva López Quiroga. Deixámoslo aí para que quen queira chegar... Porque non podemos decirlo todo, senón non vides. Non imos contalo todo. Claro. E logo xa nos imos voltamos outra vez a esa praza, a degustar esos viños, e vamos a ter, pois, un luxo que é fechar non a praza, pero sí a parte artística coa Nova Galega de Danza. Teremos espectáculo de danza contemporánea que non azarosamente é o espectáculo Leira. Bueno, pois eu creo que programiña completo, ademais non tedes excusas e que dicen, non, é que os nenos tamén teñen cousas que facer neste encontro ao redor da cultura do viño como é Raizames, que eu creo que ademais, insisto, tedes que poñer no vosso calendario sin falta xa como marcar o definitivo na vosa axenda, e a min que me parece maravilloso que este encontro siga adiante, que vaya adiante, que dende a asociación precisamente de Taboada, de empresarios e comerciantes que impulsen este tipo de cousas, a mí me parece moi interesante eso tamén, e que ademais haxa persoas como Noa coa paixón que aportan co seu traballo, a parte da profesionalidade, para poder levar a cabo iniciativas con este punto tan profundo e tan interesante que se vai máis alá do que un evento en sí. E eu creo que eso é moi importante, non? Sí, a verdade é que, bueno, decir, a min pareceme que a cinta, que a asociación que organiza, amosa unha grandísima valentía organizando este encontro da cultura do viño da Ribeira Sacra, que non é un encontro pequeno, que realmente require moito traballo, moita entrega, moitas horas de xuntanzas, moitas decisións, moitas horas de xuntarnos coas institucións, con explicar a importancia de que aconteza algo destas características en Taboada. Entón, eu creo que a cinta é unha entidade que se merece todos os respetos e todos os recoñecementos. E dicir que isto se fai, ademais, coa suma de moitas mans. Están as mans, como falaba antes, de Roberto Regal, que é o asesor en contidos vitivinícolas. Estou eu como esa pata máis logística de darlle forma. E logo están as veciñas e veciños de Taboada e da Ribeira, que eu non teño máis que palabras de agradecemento, porque é realmente moi doado, a pesar de todas as dificultades ou de todas as cousas, poder desenvolver este Raizames co apoio e coa colaboración das veciñas e veciños. Dende as veciñas de Xián, que quero nomealas porque queríamos facer ali o roteiro e estiveron intentando poñer todas as facilidades, non puido ser desta volta, pero estaban dispostas a toda a colaboración e axuda. Ata agora toda a xente de Castelo, a Asociación das Fachas, Suso Costela, todas as persoas as que vamos poñéndolles nome e as que vamos aprendendo do que fan e valorizando todo o traballo que fan na comunidade, que é increíble. Entón, isto é o importante. E hai que recoñecer o traballo audiovisual do dúo que forman aquí Noa e David, porque eso tamén é importante. Xa o vimos no Caldo de Osos e creo que imos a descubrirlo tamén neste Raizames. Bueno, é verdade que a David e a min nos une os dous ao respeto máximo e a devoción pola palabra sabia de, como di David, vou non citar a él, de quen nos criou e de quen nos ensinou todo o que sabemos. Entón, a verdade é que nos compartimos esa devoción e ese respeto e esa veneración pola xente que máis sabe, e aínda que vivimos moi a contratempos e que, claro, sempre nos gustaría facer como unhas entrevistas máis, quereríamos entrevistar a máis, quereríamos incluso falar con xente moza que está a día de hoxe tamén desenvolvendo proxectos exitosos no mundo do viño. Claro, non, ten que quedar material para os próximos Raizames, pero é certo que sí, que nos gusta moito, a pesar dos contrarreloxos,
nos gusta moito ter esos momentos para recoller o legado da xente e deixar constancia, que isto é moi importante, porque a palabra a veces voa, pero aquilo que queda registrado queda para nós Importantísimo. e para todos os que veñan detrás. Lembrade, 10, 11 e 12, Taboada, maravilloso, Raizames. Grazas, Noa, por estar no Comer e Falar. Grazas Un placer, de verdade. Este ano, lamentablemente, non poderei estar, me dá moita rabia, de verdade, pero estou seguro que vai ser un exitazo. Nas redes sociais podedes atopar o Encontro Raizames, sabedes aí, tedes a axenda perfectamente, os horarios, etc. Así que, xa o sabedes. Noa, moitas grazas. Moitas grazas a ti por darnos sempre fala neste espazo maravilloso. Faltanos poñernos a comer, pero eso xa o arreglamos. Graciñas de verdade.